Bueno, pois hoxe rematamos o marco ambiental na facultade, con as actividades que tiñamos previstos, de desenvolver aquí, bueno, que como dixen pola mañán, espero que vos resultaran interesantes e que logo, pois, bueno, temos que volver a falar sobre elas para facer unha serie de actividades, pero, bueno, deixaremos e comentaremos a parte para o próximo día, un día, e máis as dúbidas que podades ter, etc. Non? Entón, ahora, o que xa para non, ahora que aí xa empeza o número de persoas asistentes, xa está, bueno, ainda faltan, pero, bueno, por menos xa está case a mitad da clase. Imos a comenzar, vou a presentar a sesión de hoxe, que a que vai impartir pois é Manuel Soto, profesor da Facultade de Ciencias, o director da Oficina de Medio Ambiente, bueno, pois digamos o organizador deste marzo ambiental aquí na Universidade da Coruña, non? Vai a falar sobre o consumo de agua e enerxía para ver, sabedes que, bueno, pues intentar reducir o consumo de agua e de enerxía no fogar para un uso eficiente. Vai explicar unha serie de pautas para poder reducir ese consumo, e máis, bueno, pues para como podemos entre todos e todas intentar disminuílo, non? Saberedes que vai a ser moi interesante, igual que o da mañán con o dos residuos e compostaxe, porque son todas temáticas que son moi relevantes para traballar nesta materia. Entonces, bueno, pois sin máis, pois deixar a palabra a Manolo, pero ahora, antes de que comece, pois insistir de que estar pendientes ao Teams e ao Moodle, porque a próxima semana xa vos direi como se van a desenvolver as clases interactivas. En principio, tal como vos dixen, as clases de gran grupo de pola mañán serán por Teams, de momento, e as outras, pois xa vos digo como imos facer para a próxima sesión. Así que estaros pendentes, calquer dúbida, pois me mandades un correo, de acordo? Bueno, pois nada máis por miña parte, deixo entonces a palabra a Manolo, que darlle as gracias por estar hoxe aquí, e nada máis. Manolo, cando ti queiras, pois podes continuar. Grazas, Pedro, moi boa tarde a todas e a todos. E, bueno, en primeiro lugar, agradecer a Pedro pois non só a presentación, sino tamén que poidamos ter toda unha serie de actividades do marzo ambiental no seu centro, na Facultade de Ciencia e de Educación. Entón, o meu tema de hoxe que eu vou a presentar dentro deste marzo ambiental pois son ecoauditorías da auga e da enerxía. Son dous temas, por tanto, e eu creo que veremos en 40 ou 50 minutos a primeira delas, deixaremos un descanso e logo continuaremos coa segunda delas, coa de enerxía. De acordo. Tamén, pois, ter en conta que moitos ou moitas de vós podedes aplicar esta auditoría na práctica e, por tanto, realizar un traballo experimental no que a casa, ou se quixéramos mesmo o centro educativo, pois poden ser laboratorios de traballo. A auditoría da agua, bueno, as dúas están dirixidas á súa aplicación no fogar, pero non vai haber grandes diferenzas no caso de querer aplicalo pois a unha oficina, a un centro educativo, se nos complicaría un pouco máis cando en algún centro pois temos moita maquinaria ou equipos distintos como poden ser en laboratorios, etc. Pero as oficinas en xeral pois se diferencian un pouco do que é o fogar, é dicir, temos no fogar moito dos equipamentos, tanto de consumo de agua como de enerxía que nos podemos atopar pois neste outro ámbito. Vou a compartir entón a presentación. De acordo, vou a ver en pantalla completa. Agardo que se poida ver ben, se non, pois comentádeme algo. Tamén conto que se está grabando, que creo que aí a facer a persoa moderadora, non? Si, está grabándose, Manolo, e se ve perfectamente tanto a ti como a pantalla. De acordo, Pedro. Vale, graciñas.
Bueno, pois comezaremos entón cunha pequena introducción, ainda que non vou a determe moito nas cuestións ambientais básicas relacionadas co problema ambiental hoxe en día, non? Pero sí suliñar a emerxencia ambiental global, non só a emerxencia climática, porque ademais da mudanza climática temos, por exemplo, a perda de biodiversidade, que quizás é un elemento tan preocupante ou máis preocupante que o cambio climático. Os dous en conxunto determinan pois boa parte dos problemas que outros indicadores ou outros procesos de impacto causan actualmente no medio natural e, por tanto, no medio no que vivimos, non? Entón, toda unha serie de problemáticas que se están agudizando na medida en que aumenta a extracción de recursos e os impactos sobre vertido pois de atmósfera, a auga, ao solo, de distintos contaminantes ou a simple artificialización, modificación, pois, digamos, da superficie terrestre, non? Fundamentalmente, pois, a perda de bosques, de áreas naturais, de todo tipo. Entón, é indicativo disto, pois, o que se deu en chamar a gran aceleración, do que eu seleccionei entre algúns indicadores do sistema Terra e tamén do uso dos recursos na Terra, pois seleccionei para o día de hoxe, pois fixarnos en como evoluciona o consumo de enerxía primaria, precisamente ao tratarmos a ecoauditoría da enerxía, a partir do ano 1950 en todos os indicadores, algún un pouquiño máis tarde, pois ao mellor agardan o 60, 70, pero alrededor diso, pero hai un punto de inflexión no incremento da velocidade de extracción de recursos ou de vertidos ou de infraestructuras. E podemos ver que iso xa viña de atrás, realmente ven desde a historia da humanidade no planeta, pero particularmente desde a revolución industrial, e se acelera a partir de mitade do século XX. Entón, o consumo de fertilizantes con impacto importantísimo nos medios acuáticos, porque van a ser o destino, en particular o mar, pero tamén as aguas doces continentais, en particular o mar, pois é o sumidoiro final pois de todo tipo de produtos fertilizantes que utiliza hoxe en día a agricultura, e non só a agricultura, porque o nitróxeno, o fósforo, etc., están na agricultura e noutros procesos da industria e non só da industria, do transporte, etc. A mudanza climática ten que ver co vertido á atmósfera de carbono de dióxido ou de outros gases de efecto invernadeiro, relacionado coa auga, fundamentalmente relacionado coa enerxía, no caso da mudanza climática, e relacionado coa agua, pois a construción de todo tipo de presas nos ríos, con artificialización dos ecosistemas acuáticos, e non só iso, senón, é dicir, moitas presas, algunhas para uso non consumtivos da agua, que non implican consumo de agua, pero outras sí, e o uso da agua, o uso urbano e na agricultura, pois tamén sufre ese punto de incremento forte da velocidade de consumo, pois a partir do ano 1950. E podemos ver que algo pasa coas capturas marinas en canto a peixe. Capturas que, por certo, pois sí que xa chegaron a un tope, non así o resto de impactos, chegaron a un tope por esgotamento ou acadar o cumio, o pico de potencial de extracción. E aí temos o risco pois de colapsos do medio acuático en relación á productividade en canto á pesca, non? Ben, nesto se pode profundizar. Eu comentaba que a extinción de especies xunto coa mudanza climática é outro dos indicadores que sintetiza moito dos impactos, e o resultado non é un impacto en sí, en xeral, en algúns casos sí, pero na maioría dos casos pois é o resultado de outro tipo de impactos, desde pois a construción de empresas nos ríos, como comentábamos, pois o cambio climático ten como unha das principais incidencias pois a perda de especies, etc. E sempre se fala dos mamíferos que van, digamos, a cabeza ou son máis, tanto na extinción como na percepción social pois da perda de especies de grandes mamíferos, pero
o panorama é aínda máis desalentador pois no caso de pequenas especies, tanto de vertebrados como invertebrados, pois precisamente do medio acuático, onde a situación de especies en perigo pois é bastante incluso maior que na dos grandes mamíferos e aves. Ben, dito isto, e para non entreternos e ir máis directamente ao grao, pois introducir o concepto de auditoría dirixida á minimización. E o podemos, en primeiro lugar, vendo como a vivenda pode ser obxecto desa auditoría e como isto debería formar parte dos plans de abastecemento, de saneamento, de oferta e demanda da agua como recurso necesario para a vida humana, non? Para a nosa vida no día a día. Entón, tradicionalmente, a enxeñería e as obras públicas, pois, sí. Es que yo no veo si estás pasando las diapositivas. Non pasan? No, Ou na terceira ou na cuarta? pues a mí me sigue apareciendo la primera. Manolo, sí. Pasan? No, non pasan. Pois, entón vou a descompartir, non sei, a ver como podo arranxar isto. Ahora pasa. Pasan si non estou en presentación, parece. Es que depende de la forma como lo compartiste, te va a dejar pasarlas o no, creo. E eu dispoño únicamente dunha forma de compartir, que eu saiba, vamos. Pois. Entón, eu teño aberto o PowerPoint e desde compartir me aparecen as distintas ventanas abertas e acerto, me aparece esta segunda e logo lle dou a pantalla completa. E agora estaríamos de novo na primeira, co título, de acordo? No, estamos ahora en mismo emergencias ambientais. Estamos nas gráficas. A gráfica de emerxencia ambiental? E non pasa a gráfica, non pasa que a seguinte. Non pasa. Bueno, pois isto me tiña pasado a min cando tiña unha pantalla conectada, pero agora precisamente traballo con ela desconectada para, decir, con a segunda pantalla. Ben, neste formato, sí. Ou estás na primeira? Ahora estou na primeira e aquí se pode ver deste formato, porque isto é non presentación, é a diferenza. Sí, agora se ve, pasa a seguinte. Sí, perfecto. Así. Podes facelo así. Pois vamos así, isto foi o que xa comentei, a emerxencia ambiental global. Bueno, grazas por avisar, creo que queda con menos tamaño, pero que podemos resolvelo así para non deternos. Comentaba da extinción de especies nos medios acuáticos, que é maior que a de mamíferos e aves, é dicir, hai unha incidencia moi grande nos ecosistemas de agua doce en particular, lagos e ríos, e estaba pois iniciando o concepto de auditoría dirixida á minimización e, en particular, como podemos aplicar a auditoría ao fogar. Entón, estaba a comentar que a enxeñería e as obras públicas, pois tradicionalmente ofreceron abastecemento como un servizo e xestión de aguas residuais, que veu máis tarde e que ainda tampouco está completa en moitos casos, pois como un servizo independente, sin considerar o que pasaba dentro da vivenda, é dicir, sin considerar os usos concretos que había e os equipamentos de uso. Entón, servizos, digamos, independentes. E sin facer xestión da demanda. A Directiva Marco da Agua, aprobada no ano 2000, pois establece como un dos principios que a xestión da auga e do consumo de agua e do suministro de agua non se pode basear na oferta únicamente, senón que hai que xestionar a demanda, é dicir, teñense que acadar demandas racionais e non sairmos dese escenario de satisfacer calquera demanda, sexa con prezos públicos ou sexa mediante o mercado, non? Por tanto, é necesario xestionar a demanda. E iso require, no caso dos consumos domésticos, pois ir a ver o que pasa dentro
da vivenda. Entón, dentro da vivenda, pois temos unha serie de actividades que teñen necesidades incluso distintas entre elas, e o mesmo que ocorre a nivel industrial, no que se fala pois de que a auga debe reunir requisitos adecuados a cada tipo de uso e non necesariamente utilizar agua potable pois para usos que non son nos que non se necesita agua potable e agua extraída fresca dos ecosistemas. Pois o mesmo temos iso incluso no propio fogar, por exemplo, o uso de agua nos retretes pois é un uso que se fai en sistemas casi pechados e nos que a agua se utiliza únicamente como medio de transporte de residuos, non? Entón, aquí se combinan distintas cuestións como son os equipamentos de uso que teñamos, pero tamén os hábitos, e iso vai a ser imprescindible nunha auditoría dirixida á minimización como veremos. E esa xestión da demanda implica, por tanto, considerar hábitos e equipamentos de uso da agua e implica considerar a educación ambiental e outros instrumentos como poden ser os instrumentos económicos, é dicir, os prezos, etc. Entón, en definitiva, que se trataría de facer compatible o dereito á auga co dereito á sustentabilidade. Se non nos fixamos únicamente no dereito á auga ou no dereito á enerxía, pois realmente podemos estar como estamos actualmente en situacións de non sustentabilidade porque non hai límites, digamos, á satisfacción de necesidades moitas veces pouco razonables cando se trata dun recurso limitado que temos que compartir. Ben, entón, bueno, isto a non facer a presentación non me permite coa mesma axilidade que tiña, pero partindo desta situación e analizando os distintos usos da auga no fogar, pois, por exemplo, poderíamos xa establecer opcións diferentes das que nos ofrecía o servizo que eu comentaba, é dicir, abastecemento de agua fresca para todo tipo de consumo e xestión indiferenciada dos residuos que saen da vivenda. Pois a auga de ducha, lavadoras, etc., as chamadas aguas grises, se poden utilizar como auga de transporte para o retrete e con eso, coas cifras que manexaremos, pois podemos aforrar un 30 ou un 40% de agua potable. E logo, estes residuos, incluídos os da cociña, pois estarían máis concentrados ao reducir o caudal e tanto materia prima, materia orgánica como nutrientes podrían ser aproveitados e poden ser aproveitados con maior eficiencia para a súa utilización como fertilizantes, para a elaboración de compost ou para a obtención de biogás, etc. E tamén debemos integrar as augas pluviais dentro da xestión, que moitas veces que están en xeral disponibles e que non facemos uso delas. Por tanto, o que trata a auditoría é romper esa caixa negra que sempre considerou o modelo tradicional de abastecimento e saneamento, romper esa caixa negra, entrar nela e asustar as opcións que a mesma tecnoloxía nos permite, pero en particular tamén incorporando os hábitos de uso e a cultura e a educación ambiental para, pois na medida posible, reducir o consumo de recursos e, por tanto, adecuarnos ou acercarnos a un desenvolvimento algo máis sustentável, porque, se ben falamos sempre de desenvolvimento sustentável, realmente o que hai que ser moi conscientes é de que estamos nun panorama de desenvolvimento claramente non sustentable, non? Aí está, como víamos, esa gran aceleración, ese cambio global no sentido máis negativo en relación aos recursos naturais e aos ecosistemas. Ben, continuamos entón, e unha definición da auditoría dirixida á minimización sería esta que teño aquí. Coñecer, o seu objetivo é coñecer e cuantificar as fontes e as causas, é dicir, por fontes son os puntos concretos, os lugares concretos e os procesos concretos nos que por exemplo, se consuma agua, se consuma enerxía ou se generan residuos ou emisións contaminantes. E as causas, pois, é o porqué. Só sabendo onde e porqué poderemos estar en condicións de decir, bueno, pois podemos actuar desta outra maneira e, por tanto, prevenir. Estaremos en condicións de prevenir, de adoptar medidas de reducción orixen, de minimización do impacto do consumo
ou das emisións. E esta auditoría dirixida á minimización pois lévanos tamén á elaboración dun plan de prevención, é dicir, con esas medidas de reducción do impacto, pois podremos identificar todas as medidas posibles, facer a avaliación desas medidas desde o punto de vista técnico e económico e seleccionar aquelas medidas mellores para a alternativa global que queremos propoñer. De acordo, penso que agora que sí que están circulando as presentacións, verdad? Sí, Pedro. Ahora está, aparece... Auditoría da auga no fogar. Sí, ese. Vale, pois imos entón con esta, imos con este primeiro apartado que é a parte dedicada á auga. Entón, temos en conta ese obxectivo, esa definición da ecoauditoría dirixida á minimización, que é, neste caso, coñecer e cuantificar as fontes e as causas de consumo da auga. E o resultado vai a ser pois un plan de reducción do consumo, de acordo, se o levamos a cabo en toda a súa extensión. Cal é o programa de traballo para esta ecoauditoría da auga no fogar? Pois eu distribuín aí ao longo de 8 pasos para irmos de forma sistemática e o primeiro relativo ao acordo das persoas que habitan no fogar, o segundo é buscar a información disponible, pois temos unha factura da agua, en algún caso pode non haber, por non haber contador, etc. Se temos esa facturación, pois nos vai a dar os caudais que se consumen. No paso terceiro, pois, procedemos xa a recabar información directa para a auditoría, o inventario de hábitos e de equipamentos actuais. No paso cuarto, teremos que facer medicións de volumes e caudais, canta auga gastamos en cada actividade, en cada equipo, etc. E logo virá o apartado pois, de analizar eses resultados, facer un balanzo de consumo, comparalos coa facturación se existe, é dicir, eliminar erros que puidéramos ter, e con iso pois, teremos a fotografía do noso uso da auga no fogar. Logo pasamos ao obxectivo que é a elaboración do plan de reducción de consumo, identificar opcións e potencial de reducción do consumo e avaliálas e elaborar o programa de reducción e uso eficiente da auga. Finalmente, para este curso, pois temos un apartado de resultados que para todas aquelas persoas que o fagan, pois será o que se lle pida nunha pequena memoria. De acordo, entón detallarei un pouco máis polo miúdo cada un destes pasos. Para o paso 1, que é o acordo das persoas que viven no fogar, digamos que non se pode facer unha auditoría nin no centro, nin no fogar, nin nunha empresa, nunha institución ou nunha empresa de proceso químico ou de outro tipo, sen o acordo das persoas responsables e sin incorporar incluso a participación e o acordo e a colaboración pois de toda, pois no caso de empresas, etc., pois de todos os traballadores e traballadoras. De acordo, por tanto, se estamos pensando no fogar, pois é necesario, porque xa vimos que necesitábamos non só as características físicas dos equipamentos, senón tamén os hábitos e o uso que fan as persoas deses equipamentos. Por tanto, esa colaboración é imprescindible. Bueno, habitualmente nos fogares hai un número reducido de persoas, 1, 2, 3, 4, 5, pode que haxa máis, pero normalmente a media para o caso galego e español pois anda por 2,5 persoas por vivenda. Entón, isto nos permite pois abordar dunha forma, como tamén o número de equipamentos é limitado e, por tanto, nos permite, pois, nunhas horas de traballo, pois realmente facer uso da vivenda como laboratorio e completar unha auditoría que ten os mesmos fundamentos que se a fóramos a aplicar a outro tipo de casos máis complexos, non? Entón, o que se propón aquí son unha serie de cuestións ás que se respondería e que poden ser outras, pero que recaban algunha información sobre a percepción do consumo da agua, a disponibilidade a adoptar medidas de prevención, sexan de modificar hábitos ou de modificar algún equipamento que poidera, no seu caso, ter algún custo.
e, por tanto, esta información pois, é importante para despois avaliar a viabilidade das medidas que queremos ou que poderíamos tomar ou que podemos poñer sobre a mesa. Ben, paso 2, información previa disponible. No caso da auga e no caso da enerxía igual, pois estamos falando do fogar, pois o plano xeral da vivenda ou un esquema aproximado. Por exemplo, hai consumos que dependen desta cuestión. Cando un quentador de agua está moi lonxe do punto de uso, como pode ser o cuarto de baño, pois imos ter que, cada vez que partindo de tende agua fría na condución, pois ata que chega ao punto imos ter que evacuar unha cantidade de agua que hai xente concienciada que xa recolle pois para darlle outro uso, pero que en calquera caso vai ser unha cantidade de agua que logo ao final queda como agua quente, é dicir, sempre imos ter unhas perdas, un consumo e no seu caso unha perda de un consumo de enerxía asociado, non? Por tanto, ese é un aspecto, por exemplo, pero pode haber outros en relación coa enerxía, pois a iluminación e outros elementos da vivenda son determinantes. No caso da agua menos, pero tamén este exemplo nos sirve, non? Entón, como información previa disponible, importante son os recibos de consumo dos últimos anos ou dos últimos meses, pero, sobre todo, se queremos facer un balance máis completo e máis fiable, pois deberá recoller un período suficientemente longo para que non este marcado por algunha variación moi específica dun período corto que puidéramos mirar. Entón, información sobre as persoas que habitaron na vivenda, pois para ver ese consumo por número de persoa. Non podemos fiarnos do dato de consumo per cápita que dan a maioría dos recibos porque habitualmente utilizan unha media de 3 sin mirar, sin ter o dato concreto de cantas persoas viven no fogar. Non sei se en algúns casos se actualizan, pero o habitual é que non teñan esa información e, por tanto, teríamos que ter o consumo total e dividilo entre as persoas que realmente soubemos, comprobamos que fixeran uso da agua durante ese período. E logo iso pode variar pois, durante a semana, o fin de semana, etc. É dicir, que poderíamos adaptar para chegar a un bo balance de consumos. E tamén a información relacionada cos hábitos de consumo, do consumo de agua en particular, pero tamén de residuos e que poden conlevar a contaminación da agua. Estamos traballando na limpeza de praias, por exemplo, e nesa limpeza de praias pois aparecen moitos residuos que veñen a través dos sumidoiros e que desde os fogares pois van aos retretes das casas, non? Entón, residuos que non deberían estar aí. Por exemplo, iso tamén non podemos registrar porque está en relación ao uso que facemos dos equipamentos da agua. O paso 3 que proceder a realizar o inventario de equipamentos e hábitos actuais. Entón, partimos como referencia ou como base a actividade consumidora de agua e teremos que identificar equipamentos e hábitos para cada actividade consumidora de agua. Os equipamentos facilitan o uso da agua, poden determinar o caudal, non sempre de forma exclusiva, porque os hábitos tamén determinan non só as frecuencias, sino que poden determinar o caudal. Unha billa podemos abrir máis ou menos, e a duración do uso, frecuencias e duracións en particular. Pero, ás veces, o caudal pois ven determinado en boa medida polo equipamento. E, dependendo pois de se é ducha, se é bañeira, etc., pois podemos ter uns ou outros consumos asociados. Entón, que tipo de equipamentos a considerar? Pois todos os que impliquen uso da agua no fogar. Billas, cabezais de ducha, cisternas, billa na cociña que soden ser distintas, lavadora, lavaplatos, lavalouzas e outros consumos que poida haber, a limpeza do chan, etc. E en casos concretos pois haberá consumos específicos. Ben, paso 4, medida de volumes e caudais. O caudal de billas e lavabos, duchas e cociña, pois é fácil de medir, para iso podemos utilizar un vaso axeitado de volume coñecido, vaso axeitado en canto a tamaño, ou un vaso calibrado.
e un cronómetro que os están dispoñibles, pois tanto vasos como en xeral como cronómetros, pois en todas as vivendas. Entón, por que digo axeitado? Pois porque non podemos medir un caudal de forma precisa en 2 segundos. O tempo de acción, de comezar, finalizar, pois se temos un caudal moi alto, teremos que utilizar un recipiente maior. Se temos un caudal moi baixo, pois en lugar de estar 5 ou 10 minutos, podemos acortar o tempo. Menos de 8 ou 10 segundos de medición conlevaría erros. A partir de 8 ou 10 segundos, pois podemos xa ter un resultado suficientemente fiable. Outra cuestión é que o caudal nunha villa, por exemplo, podemos medir un caudal máximo e logo o caudal de uso depende do usuario. Por tanto, un pode decir, bueno, pois eu non estou utilizando o máximo, que utilizo é pois aproximadamente este, con o cual terei que medir para determinar o consumo de agua, pois aquel que sexa máis, que se adapte máis ao meu uso da agua. Algo máis complicado pode resultar a medición de volumes en cisternas, por exemplo, que podemos facer mediante cubicado, é dicir, ver as dimensións do compartimento da cisterna no que se almacena agua, ou a medición de sacar agua e medila nun recipiente aparte o volumen que ten, a medición da agua contida na cisterna, non? E, finalmente, o consumo de electrodomésticos, pois, poñamos por caso a lavadora ou lavalouzas ou outros equipos, pois teremos que acudir fundamentalmente ao manual do equipo, dado que, en xeral, non nos permite a instalación na vivenda, pois non nos permite medir o caudal que pode consumir un equipo. En algún caso, cando un ten acceso ao contador, pois pode ver o consumo, pero cometendo tamén bastante erro. Tería que facer varias determinacións e, por exemplo, dunha lavadora ou dun lavaplatos. Por tanto, o manual nos pode decir canto se consume por ciclo e ter en conta que hai distintas opcións de ciclos, curtos, longos, etc., non? Que terán consumo distintos. Ben, nos pasos 3 e 4, que eran hábitos e equipamentos e medición de caudais, pois temos que construir pois unha base de datos con toda a información recabada, da que mostro un exemplo nesta táboa. Para cada actividade consumidora de agua, por tanto, individualmente para cada persoa, pois o uso que fai de cada equipamento. E podemos considerar que hai equipamentos nos que medimos volumes, a bañeira, por exemplo, e frecuencias, cantas veces a semana, ao mes, etc., e hai equipamentos nos que debemos medir caudais, por exemplo, a ducha, o bidé, ou as billas, ou lavabos. Entón, teremos un caudal de uso que non ten por que ser o caudal máximo, como decía. Para facer o balance de consumos debemos determinar aquí o caudal de uso, mentras que o caudal máximo é unha característica, igual que a marca, igual que outros elementos, unha característica, digamos, do equipamento. Pero o caudal de uso pode ser diferente e é o que determina o consumo de agua. E, por tanto, e logo o tempo de uso e a frecuencia. Cando falamos de caudais, sempre hai que ter un tempo asociado. De acordo, o mesmo para a lavadora, pois será o número de veces, a frecuencia que se utiliza, o tipo de ciclo e os litros por ciclo, que, como decía, pois nos lo dará o manual. E logo, cando falamos de reducción de consumo, pois o manual, decir, para cada marca e modelo, etc., pois podemos ter consumo diferentes. No fregadoiro na cociña, pois temos de novo billas que seguirían o mesmo modelo, inda que teñen caudais distintos e usos, ao mellor, máis diversos. De acordo, entón, con todo isto, o que teríamos é, en cada actividade consumidora de agua, teríamos unha cantidade en litros por día, e a suma total nos dará os litros por día que consume cada persoa usuaria. A suma, e se a multiplicamos logo por 30, pois teremos, por exemplo, ao cabo do mes, e poderemos comparar co resultado da factura. Ben, o paso 5 referíase, unha vez que temos feito, digamos, o inventario de hábitos e equipamentos e a determinación de caudais e de consumos en cada actividade consumidora, pois pasamos a facer un análise e un balanzo do consumo actual de agua.
as categorías para iso podemos comparar coas categorías de uso en porcentaxe. Pois o que temos neste gráfico desta presentación pois é un exemplo, o que se aproxima a un caso típico, pero para nada ten por que ser o noso, é dicir, pode haber desviación. Agora, si pois de alguma maneira pois nos dá información, se nós temos un consumo moi baixo en ducha cando a media é dun 50%, en aseo, perdón, ducha e aseo, pois, no, perdón, en aseo, ducha e lavabos. Entón, un 50%, se temos un 20% ou un 30%, pois vemos se é razonable que eso pase no noso caso. Ou revisamos os datos, porque é habitual, os que estamos máis acostumados a traballar con este tipo de datos, etc., pois ainda así temos que revisar moitas veces, porque é fácil cometer erros na anotación dos datos ou a veces nas unidades que se aplican, etc. Entón, revisamos todos os datos. Esta distribución nos sirve tamén para a cisterna, que ven sendo un 20% do consumo medio, pero que o noso pode ser un 10 ou un 30, e analizar como vai saindo. Na cociña, pois aí temos un 17%, na lavadora un 10% de consumo medio, e queda unha pequena fracción para outros, pero se alguén lava un coche ou ten unha terraza grande e a ten que lavar de vez en cando, etc., pois pode ter un consumo bastante máis alto en outros, poño por caso. De acordo, entón, esta comparación das porcentaxes por categoría nos permite, digamos, reflexionar sobre tanto sobre os nosos consumos como sobre a validez dos datos que obtivemos. Temos que ter en conta que a factura nos dá o total, pero non nos di en que consumimos, por tanto, esta distribución pois é o que nos permite obter a auditoría, non? Logo, temos o consumo por persoa e día, en litro por habitante día, tamén está alrededor de 140, 150 no caso galego, litros por habitante día, pois non nos poden sair, ou si poderían, 1400, por exemplo, pois ao mellor hai un factor de 10 en algún erro, en algún cálculo, pero tamén podría ser, pois se estamos con piscina, etc., pois os consumos se poden duplicar dependendo do tipo concreto de agua que se faga, non? Se poden multiplicar moito. Entón, ter en conta pois esas comparacións. Finalmente, a comparación máis importante pois é o estimado co facturado. Como decíamos, si temos a factura. E a experiencia traballando pois con moitas auditorías deste tipo, con estudantes e outras persoas, pois é que podemos acertar estar en menos do 20% de diferencia. Se temos máis, pois podemos repasar e pensar que uso podemos ter sobrevalorado ou se temos menos, que uso podemos ter infravalorado, non? É doado, é fácil chegar a estar no máis menos 10% ou como mínimo no máis menos 20%. E, por tanto, con iso xa nos sería suficiente, porque non hai que ir a unha precisión maior. É dicir, logo temos unha distribución de usos e poderemos adoptar medidas, sabemos os hábitos, os equipamentos, e poderemos identificar medidas de reducción que é o obxectivo do programa, non? Ben, o seguinte paso, por tanto, é o programa de prevención. Entón, aquí é importante seguir a metodoloxía no sentido de, primeiro paso, identificar todas as opcións posibles de reducción do consumo, incluso se pensamos que podrían ser descabelladas, pois porque non estamos dispostos a facelo, cuestión de hábitos, ou porque pensamos que é moi caro, que non é factible técnicamente, etc., é importante poñelas sobre o papel. E no segundo paso, unha vez que as temos, pois avaliar a viabilidade técnica e económica desas medidas. Entón, a técnica é ver se é factible, tanto por aceptación de acordo das persoas usuarias como pois polo espazo, polos equipamentos, etc. Poñer un perlizador nunha villa pois pode ser técnicamente posible ou non, dependendo, o mellor hai que cambiar a villa e iso cambiaría completamente é dicir, sería unha opción distinta e cambiaría a valoración económica. Unha vez que temos a viabilidade, a posibilidade técnica, pois pasamos á viabilidade económica. E para iso, o máis simple é utilizar o período de retorno do investimento. É dicir, se adopta unha medida de reducción do consumo,
cantos euros, canto diñeiro aforro na factura da agua e comparalo con canto me vai a custar o equipamento, xa non imos poñer o traballo, digamos, a nosa auditoría, o traballo experto de facer auditoría, non? O tempo dedicado. Entón, con iso, o cociente entre o aforro en euros e en euros por ano e o prezo que nos custa a actuación, pois nos dá o período de retorno que se considera rendible sempre que pois sexa de poucos anos, de 2, 3, 4 anos. Rendible do punto de vista do diñeiro, ambientalmente sempre sería rendible, calquera aforro, non? Pero actuación moi caras tamén non temos a capacidade para avaliar, por exemplo, pois cambiar un electrodoméstico, unha lavadora, etc. Pois non temos capacidade para avaliar e ao mellor ese pequeno rendimento en agua pois tería unha contraprestación no que desfacerse dun equipamento e a fabricación dun novo. É dicer que, nese sentido tamén, actuacións moi custosas podemos considerar que non serían ambientalmente sostibles. Ben, como terceiro elemento do programa, pois, consistiría en elixir as opcións a implantar. Podemos ter máis dunha viables, e económicamente viables e técnicamente viables, pero que fosen alternativas, ou podemos ter que descartar algunhas porque non son viables por algunha das cuestións. Por tanto, neste programa pois teríamos o paso 6 ou 7 distribuído entre 7A e 7B. Os pasos 6 e 7, pois teremos que registrar esa información para cada opción identificada. Isto nos permite pois facer, é dicir, analizar o programa de reducción do consumo. Entón, podemos pensar en 3 escenarios. O escenario de menor, o escenario relacionado con cambio de hábitos únicamente, o que chamamos boas prácticas, non terá custo ningún, pode ter custo persoal que o que un este disposto a poñer da súa parte, e dentro desas boas prácticas pois poden estar pois estar menos tempo na ducha, utilizar un pouco menos de caudal, apagar a billa pois cando facemos pois o lavado de dentes, utilizar un vaso para enxaguarnos, etc. É dicir, que son boas prácticas e que xa sabemos que teñen un custo cero. Por tanto, lle apuntamos aí o custo cero, identificaríamos distintas medidas. Logo podemos agrupar aquelas medidas que nun escenario de baixo custo, nun escenario 2, que serían equipamentos de baixo custo, de baixo e medio, e custo baixo e medio. Entón, facemos a descripción das medidas, temos que ver o aforro estimado en litros, temos que ver o aforro en euros, e o custo da medida. Indicar que polos casos e as tecnoloxías, os equipamentos e os prezos da agua, etc., no fogar, pois, nos poderíamos, calquera medida que nos custe menos de 100 euros, 2 díxitos, 99 euros, e que teña aproximadamente un 30% de reducción do consumo, pois vai a ser económicamente rendible, é dicir, aí ese gasto imos recuperalo pois na factura do ano seguinte ou ao cabo de 2 anos. De acordo, e logo agruparíamos no escenario 3 aquelas medidas de custo medio e alto que poden ter maior ou menor eficiencia e que ao mellor pois se trata de agardar o momento en que sexa axeitado. Por exemplo, en lugar de cambiar un electrodoméstico porque vai a consumir un pouco menos de agua, pois ao mellor o que temos que facer é agardar a vida útil e cando haxa que renovalo, pois elixir un que consuma menos agua, con maior eficiencia, e aí a diferencia de prezos pois nos permitiría valorar económicamente pois o interese tamén desta medida ou a disponibilidade a facelo incluso se non sai rendible económicamente. Ben, por tanto, actuando desta maneira podemos identificar claramente cando menos opcións de reducción no escenario tipo 1 e tipo 2 que realmente son as que interesan e as viables. Raramente podemos ir ao escenario de tipo 3, por exemplo, facer unha instalación nunha vivenda ou nun piso para aproveitar agua de chuvia, pois pode ser moi custoso e pouco rendible
incluso ambientalmente pois hai que facer obra, etc., pois podría ser custoso. En xeral non sai rendible económicamente, tamén porque os prezos da agua son moi baratos, polo menos na nosa situación comparado con algúns países europeos, non? Pero sí que pode haber medidas parciais, é dicir, de recuperación, de reutilización de agua que teñan, de agua de chuvia, porque puñe como exemplo de alto custo, que teñan custo baixo e que puderan entrar no escenario 1 ou 2. Ben, xa para ir terminando a parte do que é a ecoauditoría da agua, logo teremos un pequeno apéndice, indicar opcións mínimas a considerar. Entre as boas prácticas, pois a revisión da presión da agua, a chave xeral. Debemos ter en conta que a veces hai presión, incluso en exceso desde o punto de vista da comodidade no uso da agua, e, por tanto, podemos reducila gañando comodidade e reducindo o caudal e, por tanto, o consumo de agua. Podemos facer iso coa chave individual tamén, adaptar a agua en cada equipamento concreto, onde temos ese tipo de chave. Incluso na universidade pois se está instalando aquelas que están estropeadas para poder precisamente adaptar o caudal cando non o permite o perlizador, a utilización dunha billa máis eficiente. De acordo? Colocar información de como aforrar agua, echar a billa no lavabo de mans, no afeitado, no lavado de dentes, etc. E entre a medida de baixo custo, pois aparecerían os perlizadores, que este filtro que vai na boca da billa e que nos permite reducir o consumo en determinados usos ou billas. Entón, o que si hai que decir é que non calquera perlizador vale, é dicir, teñen distinto consumo, por tanto, teríamos que buscar un de baixo consumo, logo veremos algo nun catálogo. O mesmo podemos identificar no rociador de ducha, pois si o que temos é suficientemente eficiente ou si poderíamos cambiálo, etc. E outra serie de, pois, outro aspecto importante, pois son as cisternas de dobre descarga. Ainda quedan, hai 3 ou 4 anos, quedaban na maioría das auditorías que estábamos a facer, pois a mitade das cisternas de descarga única. É dicir, que sigue habendo moitas antiguas. Entón, a maioría poden ser adaptadas a través de mecanismos universais que se adaptan a calquera cisterna antigua e, por tanto, e convertela nunha cisterna de dobre descarga que vai a ter un 30 ou un 40% de aforro de agua no retrete. Ben, é un repaso a algunha das opcións a considerar. En canto ás características do equipamento, pois esta é unha mostra dun catálogo. Por exemplo, en lavabos, o que chamaba perlizadores, sempre que sexan compatibles, porque hai villas, sobre todo en espazos, en locais públicos, pois que non permiten utilizar este tipo de, que non levan este tipo de perlizador reemplazable. E aquí podemos ver pois que nos que consideraba o propio catálogo como eficientes desde 5, 3,75, 1,7 litros por minuto. Este último é o que estamos utilizando na UDC para todas as villas que son compatibles. E que tamén, pois, algún profesorado, por exemplo, pois o mostrou interese en poder utilizalo nas vivendas porque o consideraba pois moi axeitado para o seu uso. E en canto a duchas, pois non chegamos a 1,7, pero sí que podemos ver 3 litros por minuto e a diferencia é moi grande. Con 3 litros por minuto un se pode duchar 5 minutos cunha ducha de 15 litros. Con 12 litros, que é a referencia, que lle pon un aforro do 70%, 12 sería a referencia máis habitual, inda que actualmente os consumos están máis cerca de 10 ou de 8 litros por os consumos medios, pois teríamos, por tanto, con 3 litros por minuto unha reducción do consumo moi importante. Se non chegamos a iso, pero partindo de 12 ou incluso de 8, pero podemos chegar a 6 litros por minuto, é dicir, calquera destes dous, pois nos vai a dar unha reducción importante no consumo. Unha ducha de 10 litros por minuto e 10 minutos, que non é un tempo demasiado longo, tendo en conta as frecuencias que moita xente pois declara e que ás veces
pode utilizar calquera persoa, pois nos poñemos en 100 litros únicamente para darnos unha ducha. Por tanto, a importancia de reducir o tempo, cando é posible, e a importancia de ter un equipamento que nos permita unha ducha cómoda con un consumo que pode ser a mitad ou incluso a cuarta parte do outro, non? Ben, como decía, para o que é o traballo desta materia, pero se facemos unha auditoría debe haber tamén un informe final da auditoría, aquí un informe, digamos, resumido. Entón, os datos imprescindibles, número de persoas na vivenda, a localidade, o consumo previo facturado, o consumo previo estimado, o que sae da ecoauditoría, o consumo posterior estimado, posterior a aplicación das medidas que seleccionamos como programa de aforro e, por tanto, o potencial de aforro de adotarse o plan en porcentaxe, non? E logo, pois, teríamos para ese informe, pois, unha relación de actividades, seleccionando, por exemplo, ata 5 opcións, tipo de actividade consumidora de agua, consumo antes, consumo posterior e descripción da medida de aforro e o custo que tería. E, por tanto, a viabilidade económica, etc. E establecer unha conclusión xeral sobre a auditoría. Ben, recapitulando, pois aí temos no programa de traballo os puntos importantes da información a recoller, pois estarían na diapo 10, na 11, son as persoas que habitan no fogar, a información disponible de facturas, o inventario de hábitos e equipamentos actuais na 12, a medición de caudais explícase na 13-14, o balance do consumo actual na 15 e as opcións e potencial de reducción do consumo na 16 a 19 e finalmente os resultados na que acabamos de ver na número 20. É importante, por tanto, registrar cando menos os datos que se mencionan nas número 10, 14 e 17 que constituirán a información básica da ecoauditoría. Ben, para máis información temos disponible na página web da Oficina de Medio Ambiente da Universidade un manual de ecoauditoría da auga no fogar con este mesmo contido e, digamos, descrito como texto. Por tanto, pode ser unha axuda para calquera que queira pois resolver algunha dúbida ou ver máis en concreto a sistemática. E logo xa se presentaron as ferramentas EMAPIC, os nosos datos de EMAPIC de mapeo da auga é moito máis simple porque só pide pois o tipo de cisterna, o caudal nunha villa ou en dúas villas, o tipo de villas que hai na vivenda, etc. Pero sí que o podemos completar antes ou despois, porque coa auditoría teríamos toda a información para poñer o noso dato en EMAPIC tamén. E recomendaros en calquera caso pois o cubrir esa enquisa de mapeo da eficiencia da auga, porque aí podemos ver información relativa e antes falaba de que en auditorías feitas pois moitas cisternas son de uso único, pero siguen aparecendo como a versión mayoritaria nos datos que están entrando en EMAPIC. Ben, neste anexo, pois, comenta un pouquiño máis a importancia de fixarnos no tipo de equipamento, sobre todo se un vai introducir equipamentos novos, pois parece que para as villas de lavabos, etc., o tema estético é o principal factor que a xente ten en conta e, sin embargo, o consumo e a eficiencia no uso da agua non se está a ter. E o que sí é certo é que as empresas pois intentan vender o máximo posible, pero sí que teñen que hai mecanismos, que hai opcións de compra casi dentro de calquera de moitas estéticas, pois de equipamentos alternativas aforradoras, inda que é certo que non fan marketing delas, sino por outro tipo de opcións pois que son as que máis demanda a xente, non? Por tanto, teremos que ter en conta, se queremos, pois logo non ter que cambiar equipamentos, pois elixir aqueles que nos permitan un uso racional e un uso eficiente da agua. A nivel europeo hai un ecoetiquetado da agua, nos adoptamos unha versión para a propia UDC en canto a villas de lavabos
E isto se leva traballando pois desde 2005 ata 2015, é dicir, o que foi a década do milenio. Agora estamos na década dos ODS, dos Obxectivos de Desenvolvemento Sustentável 2020-2030, e realmente, pois, se non acadamos unha maior eficiencia no uso dos recursos pois a curto prazo, e na prevención do cambio climático en particular, pero o mesmo pasa con outros factores de impacto ambiental, pois a curto prazo realmente pouco imos a ter problemas tanto de abastecemento económicos como de moito tipo que xa estamos a ter, pero que se van a agravar a anos vista, non? Ben, nesta ferramenta online podemos buscar distinto tipo de equipamentos en función da eficiencia ou por países, en función da categoría, etc., e ver a eficiencia. E, por tanto, podemos buscar pois, máis eficientes ou ver cales son as eficiencias máximas que teríamos disponibles e se ese tipo de equipamento pois, satisfán as nosas necesidades ou non. O certo é que isto están no mercado europeo, isto está promovido sobre todo en Inglaterra, pero poden non aparecer equipamentos na nosa zona e ao mellor temos que pedilos na tenda onde imos comprar pois os perlizadores, etc., non? Que sigue que hai fabricantes, moitos tamén a nivel español en concreto, pero ao mellor as tendas aquí todavía non os teñen porque a xente non os demandou moito, por tanto, demandalos para poder ter acceso a eles. Ben, aquí mostraría, pero neste tamaño xa non vexo nada, pois os caudais, creo que de 5 litros por segundo para un rociador de villa, pero xa vimos antes un de 3 litros por minuto, non por segundo, e para villas pois en distintos diseños ou os equipamentos de doble descarga e outro tipo de etiqueta para produtos agua eficientes, é dicir, que permiten un uso eficiente da agua. Finalmente, algún comentario sobre a tarificación da agua. Este é o gráfico de prezos en función do consumo que depende do número de persoas no fogar, é dicir, a tarifa é única, pero se hai máis persoas por nivel de caudal, pois digamos que pode variar un pouco, a liña azul ou a liña vermella. Pero normalmente estamos por arriba dos 100 ou incluso 150 litros por habitante día, con o cual os prezos que estamos pagando están alrededor de cerca do máximo, de 1,2 euros por metro cúbico. E cada metro cúbico que aforramos pois será 1,2 euros. Únicamente, cando baixáramos xa moi cerca, pois pagaríamos menos, cando estivermos un consumo moi baixo por habitante, e nese caso pois o aforro pois sería a mitade, pero para chegar a esa situación pois xa partimos destes prezos máis altos, non? E un pequeno estudo que non vou a determe porque eu creo que xa completei todo o tempo para a auditoría da agua, non vou a determe, pero un pequeno exemplo de aforro económico con distintas opcións. Por exemplo, unha ducha na que unha persoa fai un uso de 10 minutos por día e outra de 5, e o caudal que ten na situación previa é de 10 litros por minuto, que víamos que era un caudal próximo á media actual nas duchas que declara a xente. Entón, eso nos levaría a que unha persoa na ducha gasta 100 litros, a outra 50. Con un equipamento eficiente, no que baixamos a 5 litros por minuto, que vimos que poderíamos chegar incluso a 3, entón o que facemos é baixar os consumos a mitade, de acordo, teríamos outro consumo. E logo, ese rociador pois se establece, se pode conseguir por un precio moi variable, por certo, pero alrededor dos 20, 25, 30 euros, pois hai rociadores pois de con distintas gamas de caudais, non? En canto a cisternas, pois poderemos ver que unha cisterna de descarga única con 6 litros, que que menos volumen gastan, porque as tradicionais tiñan 8 ou 10 ou 12, entón, pero pasando a unha cisterna de doble descarga, pois poderemos aforrar, pasar de 24 a 15 litros por día.
Con un aireador, un perlizador ou aireador nunha villa, pois partindo de 6 litros por minuto, pois podemos chegar a 3,75, ou na opción dun aireador perlizador máis eficiente incluso a 1,7, con reduccións, por tanto, importantes. En total, aplicando, por exemplo, unha das opcións na ducha máis BIC1, ou a outra opción dunha persoa que xa gastaba menos agua na ducha e BIC1 tamén, pois temos reducións do 44-46% e podemos caer por debaixo dos 100 litros por habitante día. Certo que aquí quedan outros usos que nos poderíamos sumar, que xa son un 20 ou un 30% únicamente, na cociña, na roupa, no lavado da roupa, etc. O fundamental é esta parte e podemos ver como equipamentos comemos hábitos nos permiten unha reducción importante, equipamentos máis eficientes. E o do hábito nos lo dá pois a comparación de 5 ou 10 minutos, que sería un 50% adicional de reducción. Entón, o aforro económico depende do nivel de consumo de partida, do número de persoas, etc. Claro, se nós vamos a... decir, se hai 3 persoas que usan un mesmo equipamento, vai a ser máis rendible poñer un equipamento que nos custe unha cantidade máis eficiente que se só utiliza unha persoa. Nese sentido, depende do número de persoas. Nos podemos facelo aquí para media ou para 2 ou 3 persoas. Entón, o cálculo do consumo total actual, o cálculo do factor de aforro, que asumimos 1,20 euros por metro cúbico, se estamos nesa situación por arriba dos 100 litros por habitante día, o cálculo do aforro total en euros e do período de recuperación do investimento en meses e con esta ecuación o custo en euros que ten a actuación partido polo aforro en euros por cada mes. E iso nos dará o período de retorno por meses. Entón, os resultados que se obteñen para estas opcións pois son en períodos de aforro de 7 a 44 meses. Por exemplo, o da cisterna é o que ten o período máis grande, o das villas ten o período máis en 5 meses incluso, o da ducha en 8 meses, é dicir que en menos dun ano hai varias opcións e algunhas van a 1 ano ou a 2 ou a 4 anos de período de retorno, non? Na opción 2, que víamos que era máis exixente en canto a eficiencia, pois os períodos partindo de menor consumo, os períodos son un pouquiño máis altos, pero siguen sendo viables. Se eran 2 persoas, se son 3 persoas, pois os períodos son un pouquiño máis baixos, incluso de 3 meses. É dicer que podemos recuperar en moitas das opcións ese gasto extra que nos significaría ter equipamentos máis eficientes. Ben, e nada máis por esta parte. Eu creo que se hai algunha pregunta sobre a